Ola, son Borja Quiza, barítono lírico galego, e quero invitarvos a todos a coñecer a Xente de Semente. A Xente de Semente teñen un proxecto educativo dende hai anos no que o ensino do galego é unha parte fundamental e creo que ocupan un lugar moi importante dentro da oferta educativa dentro da Galiza. Agora mesmo teñen un proxecto novo, o proxecto MOAS, e están facendo un programa de micromecenato para poder leválo a cabo. Invítovos a todos a que lle botedes unha ollada a esta páxina de mecenato, porque ademais teñen unhas recompensas moi interesantes, e que axudedes na medida do posible. Eu sempre apoiarei e sempre estarei a favor da diversidade tanto nos proxectos educativos como nos proxectos culturais. Sempre sumando. Apertas.